Que tal? Si estabais pasando a metade do que estamos pasándonos aquí arriba, eso xa é el carallo. Bueno, seguimos presentando o noso primeiro disco chamado Objeto cercano a la Tierra, que por cierto tedes aí disponible na zona de PA para comprar si queredes, si vos está gustando, pues aí está. Despois estaremos por aquí abaixo por si queredes que vos lo enseñemos. Bueno, continuamos con un dos temas dos que máis orgullosos estamos. Isto chamase Recuerdos. Mucho más malo
Imos ter que ir rematando. Foi un placer estar esta noite aquí e esperamos volcar moitas veces. Gracias ao Concello de Ourense e deixamos vos con Siniestro, que seguro que vos gusta. Imos alá, isto é parte dun proxecto anterior destes monstros que teño como compañeiros e chamase Fugar.